coma no Nadal. Xa sei que vou para longe, pero teu meigo dindán soando nos meus oídos. Conmigo vai. Hoxe os navíos do monte, flores, mimosas, sobal. Non marchedes tristeiros, mostrades por o vento vai nas miñas alas, roto feiticeiro arúmico, o bo cariño é unha sopa, sempre volve no combate, os olhos nos olhos, un teso que chorar. Xa sei que vou ca longe, pero teu peito no altar, coa tua imaxe adorada, comigo vai. Adeus, xentiña da miña aldea, adeus, adiós, au revoir, ciao. Case non podo pasar, tal a xente hai que esquivar, pero ao baño teño que entrar. Como maior da casa, ordeno que ¡Fagamos unha guerra de coxín! Onde está Pauliña? Necesitamos un plan de rescate. ¡Bócalo, Uy, qué raro, qué raro. ¿Seguro que no pasó nada? Aventuras vas a ver, verás que diversión. Unha casa de tolos. Aventuras vas a ver, non podría ser mellor. ¡Aventuras!
sorpresa para vocês. Vai estar esta semana con nós. Agardo que vos portedes ben con ela. Non sabe falar de ben o galego, así que temos que axudar a que entenda todo moi ben. Como maior que son. Esta é Mame, estes os meus irmáns. Bos días, que tal estáis? Encantada de coñecer. Vos, que tes na boca? Sapos chiques, que menuda maneira de falar. Vamos tomar algo de merenda, que aquí hai xente moi burra. Si, xa, as miñas galletas nin tocalas. Oye, as das de Cristian que non se dá conta. Insensibles. Teño un plan. Mami, está longe de casa, non? Seguro que botará de menos a seus pais, non? Terá que chamar por teléfono, non? E nós temos non? Nin de broma chamas en o teléfono. Necesito que quede esta tarde. Sí, Dama para ter sido un filho. Pero se nedes bu, que queiro vamos? Santiago, al mirar, xa que son maior. Pero aquí non hai ninguén. Outra vez ao soto. Esta Pauliña, hai que ir buscalos, pero eu só non, claro. Vai de primeiro. Vamos rápido, seguídeme, que detrás de mí non ten ningún problema. Iso, como maior, ordeno que... Estou desesperada. É que isto verdadeiramente é unha casa de tolos. Ademais, non se porta nada ben con Mame. E ti que pasa aí? Seguro que pasando outra parvada. teño unha idea. Pero que podemos facer reflexionar a esto? A maleta. En Suiza. O tío. Pois sí, creo que pode funcionar. Imos. Son un crack. Ah, estades aquí. Menos mal. Como estás, Mame? Pauliña, eso demo. Isto segue o mesmo de tenebroso que sempre. É o mesmo de igual. Encántame. Imos para fora, que calles correr un pouco. Eu teño que ensayar. Sí, imos para cá. Mirade, o outro día andaba con papá buscando un cargador novo para
atopamos cunha maleta vella. Estivome contando algunhas historias dos nosos familiares. Aquí está, botemos de modos. 3 anos. 3 anos. Iso vos que é? Ves? Todo cheo de trapallada. Imos. Para, iso non era de... Claro, isto é a matrícula de avó, e cando foi traballar a Francia, verdad? Que nos contou a historia do problema na fronteira. Aldo, boas tardes. De onde ves a onde vai? Pois volvo a España despois de traballar meses en Francia. Queríamos chegar antes da festa. Para a fiesta estamos nosotros. Así que galego, tamén o somos nós. Digo, tamén lo somos nosotros. Pero que tenderei andando. Non, quitas todo. Deixei o coche ali atrás. Só non fundaron para ser para tirar a tierra. Sabes? Que se lle iso? Necesitamos la documentación. A que se refire? Creo que encontrei unha foto de Ciencia Mayor. E che ven guapiña, La documentación del coche no se hace por las ramas. Pero... Ni peras ni peras. ¿Cómo? Esto es intolerable. Coche poñer unha multa. Ah, creo que xa encontrei a documentación. No aceptamos soborno. Ai, non. Quero decir que non aceptamos soborno estando que... Señor, casi me pasa el cartón. Xa, o que te devolvo antes. Que faena, a ver. A faena era que a primeira vez que vin co coche vea unha irmán que fora aquela no Palí, a que lle siga a máis nova. E troco na xa de vacacións a máis levei a máis nova xa. E as outras dúas, as seguintes a min, xa levara ao estar 3 meses ali. E chegamos á fronteira e eu, por culpa da Emilia, non me renovaran o show da embajada do consulado. E dixeronme que non podía estar, que non podía pasar o coche, que se pasaba co coche, que me metían polo menos 80.000 pelas de multa. E resulta que cheguei ali e deixei o coche do lado de Francia, pero había 200 metros de río, para irse a onde estaban os que estaban na frontera. Eran 2 gallegos, e un era como unha mula desas unhas mulas que patean moito. E ofrecinlle 2.000, primeiro 1.000 a cada un, e un aceptoume. E o outro non quería, falou con el, nada. 2.000 lle volvín a ofrecer. E non quixo, e díxeme, vai ando ao embajador, que estaba dentro, xe fora primeiro ao embajador. E díxeme que volvera para atrás, e outro día pola mañá que iba ali a Irún, pero Irún de Francia, a ver para que me deran no papel, pero eu xa sabía que non me daban, e volvín para lá, cando me din máis ou menos que pensei que cambiaran no turno, quedou con un home gordo fuerte, e eu traía un portugués tamén, a máis miña irmán. E o portugués, o pasaporte era máis pequeno que os nosos. E puxo por riba porque era el o que cambiou para diante, que viña mediante a irmán, e veu el, e puxo o pasaporte del, pero o outro víase por baixo os nosos, que eran verdes, eu creo que eran verdes, ainda teño unha casa. E víase, e dixenlle ao portugués, se di españoles, diga que sí. E dixo que sí, todos españoles, porque os nosos estaban por riba. E mandou arrear, e tiña uns 5.500 un. Están aí as fotos. Tens razón, Óscar, non lembraba esa historia. O avó debía ser unha boa peza. Agora o entendo todo. O problema era coa policía española, non coa francesa. Este pasaporte de quen era? A ver, Caio. Este pasaporte era da boa. Non vos acordades cando nos contaron que emigrou a Ai, vou para insistir.
lle pongo nomes países. Nin sei. Hallo, ich bin Anai. Hola! Que? Non te entendo. We were the race. Madre mía, eu pensaba que os andaluces falaban raro. Pois sí, un pouco de nome, sí que teño. As que levei un adas polo camiño por se teña un apuro, é máis tíbeno, e a la foi. Ah, que se tirei de cadea no baño. Pois sí, e iso que non sabía moi ben o que era, pero... Ah, vale, equivoqueime. Sí, do que me faz falar era viaxe. Moi ben. Un pouco longa, pero... Moito ben. Vais a ser mellor aprender italiano, que o alemán é que é moi complicado. Tú e Dio dormiremos nese leito. Como? Que dormiremos xuntas? Bueno, por algo se empeza, non? Agardo que de aquí en adiante as cousas mellores. Pois como tú, Hauser. O Pama, cogemos na del día. Que tiñan habitacións alquiladas. Eu dormía ca filla da señora, pero non entendía. Non a entendía. Porque eles falaban en francés? Falaban en alemán. Porque en Zurich falas un dialecto suizo, pero ali en Liechtenstein falas alemán. Pero eu enseguida empecé a falar italiano, e despois na fábrica había moitos estranxeiros, e falábase moito italiano. Eu ia tipo o italiano aprendino, aos 3 meses xa o falaba, e defendíame no italiano. Pero eu pensaba en volver para España, pensaba nos cornos das vacas, e dixo, no. Está ben. E ali en... Non sabía que a boa fora capaz de facer todas esas cousas. A min daría unha pereza increíble. Anda, este billete de avión... Claro, non lembras cando nos habíamos contara como foi a viaxe cando chegou aquí, a España. Cambiamos de vida, se chegamos. Sabe, é a miña primeira vez viaxando en avión e tamén a primeira vez que saio de Venezuela. Tranquila, non te preocupes, xa verán que todo vai ben. Ya se vostede soa, esta nena dará aguantado, mira que son 10 horas de voo. Marta é moi boíña, xa verá. Por certo, que chica tan seria. Pois sí, un pouco estirado parece. Agardo que teñamos boa viaxe. Eu estou cansadísima. Me gustaríame dormir un pouco. Por certo, agora imos a Madrid, pero vostede coñece Galicia? Sí, claro. Son un pouco migrantes. Iso sí, nada parecido ao clima de Venezuela. Sí, pero seguro que non vai ben. Ai, durma tranquilo, que non lle dou máis a lata. Esta creo que tampouco vai molestar moito. Caramba, esta bastante. Marta, agora a dormir, que temos moito camino por diante. A dormir. A ver, que che pasa? Non queres dormir? Estás nerviosa? Non me extraña, eu tamén, pero tes que dormir. Damas y caballeros, lamentamos mucho esta infortunio, pero vamos a ver unas turbulencias. ¡Ay, Dios mío! Por fin xa pasaron. Que viaxe. Madre mía, vaya turbulencia.
Isto é fenomenal. Damas e caballeros, estamos a punto de aterrizar. Muchas gracias por volarnos. ¡Aleixo Airlines! Bueno, la verdad, fue una de las experiencias. Claro, era la primera vez que yo me subía a un avión y que salía de mi país y con Marta, que tenía 4 meses, y fue bastante complicado, pero estaba como en shock, no asimilaba. Fueron 10 horas de vuelo y claro, llegué a Madrid y venía con Marta todo el viaje despierta, sin dormir, hubo muchas turbulencias, venía en un asiento súper incómodo en el medio del medio, porque los aviones internacionales, bueno, tienen tres filas. Lo bueno que Marta se portó muy bien, no lloró, hasta la aplaudieron cuando salió del avión en Madrid, porque bueno, la verdad que ir al baño de un avión con una niña era complicado, metida aquí en el canguro. Y bueno, el show más fuerte fue cuando yo vengo de allá de estar en una temperatura de 30 y pico de grados, ¿vale? Y llegué aquí en invierno y cuando bajé a Madrid, que abre la puerta, una brisa fría, todo nublado, y era impresionante el cambio de clima de esta. Esa niña que bonita, verdad? Que sería? Esta historia chama a contar a papá. Lembrades que nos contara que o seu primo que viera aquí estudar Alemanha? Bueno, pois a ver que tal o meu primeiro día de cole, aquí en Alemania. Dixeron os meus tíos que non me preocupara, pero que non é fácil ter 8 anos e empezar nunha nova escola, e menos en alemán. Hallo, ich bin der Bruder Michael Schule. Non che estou entendendo unha bosta. Non ci indico que sono director desta escola. Ah, vale. Encantado. Son José Daniel, veño de Galicia. Non che estos dous que con a traición desta escola. Moito mellor, que antes parecía que te estás atragantando. Moitas grazas. Ainda que son moitos gozos que comer. 6 días, é día para tu aula. Están ben quentes os alemáns. Dille unha cousa xa te están gritando. Non sei que clase me toca. A ver se atino a azar. Ta, te, ti, sorte para ti. Matemáticas. Ti, que fas aquí ainda? É que meu pai, este colexio é moito máis grande que no que estaba en Galicia. Parece máis grande que a Catedral de Santiago. A tu aula está ao fondo da esquerda. A tua profesora te está esperando. Veñe, que te acompaño. En unha escola alemana. Alemana, totalmente alemana. Fun a primeiro de primaria, ali, así de cabeza. De feito, pode ser que trouxen aquí unha foto, porque é unha das cousas que máis igual choca, así. Porque eu cheguei, isto é unha costumbre alemana, non sei se é algún máis, aí pon, mein erste Schultag, que é o meu primeiro día de colexio. Levabas unha bolsa así que chamaban Schultüte. É un cono que leva dentro agasallos, uns regalos, chuches, cousas así, para pasar o primeiro día do cole, chegar a casa e abrir o regalo. Bueno, pues que vida tan original e tan... Levaba... Para que te sintas ben o primeiro día ali, claro. E levaba unha semana e pico en Alemania, non falaba podía dicir hallo, hola, buenos días, ou pouco máis. O que me enseñaran as miñas primas, fun a clase, que como podes ver así un pouco con medo e tal, pero... Ese é o primeiro día, entón, esa foto do primeiro día. O mellor para topar amigos é xogar ben ao fútbol. E isto? Isto era a nosa prima, a que eu traballar aquí. Lembrades? Moito lle gustaba Marta.
chegar máis rápido, que teño que coller a conexión con Coruña en pouco tempo. Bos días. Documentación, por favor. A onde vai vostede? Teño de Paraguai. Que ten pensado facer aquí en España? Vou pasar unhas vacacións. Unhas vacacións, Acompáñame, por favor. Nome e apelido. Chámame Elisa Susana González. Cantos anos tes? Canto tempo ten pensado botar aquí en España? Teño 24 anos e vou estar 3 meses entre vacacións. Sí, claro. A donde imos? A Coruña, e teño un fillo de 3 anos en Paraguai. Que pase por Coruña. Mira, sabemos que non ves aquí de vacacións, pero vamos a deixar pasar porque pareces boa persoa. Boa viaxe. Moitas gracias. Con muchos nervios porque, claro, la inmigración, venir de allá para aquí, si te dejan entrar porque estaba un tema que había venido ya muchos inmigrantes en España, entonces era el tema que dejaban pasar algunos, a otros no. Yo venía con un vuelo directo, claro, directo Madrid, Coruña. Bueno, cuando salí de allá, bueno, muchísimos nervios, que yo no sabía nada. A ver, yo de mi país nunca había salido. Iba a las ciudades, pero del país nunca había salido, nunca había conocido estar fuera del país. Ni los aviones, ni montarme en los aviones, ni nada. Fue algo excepcional. Nada, cuando llegué a Madrid sí que tuve problemas, que me retuvieron. Sí. Me retuvieron en Madrid, ya iban sacando gente, bueno, algunos, otros ya pasaban, bueno, me retuvieron ahí unas cuantas horas. Me investigaron, ¿sabes? Me metieron en una sala de un señor que vino a hacerme unas preguntas, para qué venía aquí, cuál era mi objetivo. Bueno, yo supuestamente venía de vacaciones, claro, no podía decir, porque no tenía contrato de trabajo de aquí para allá. Entonces, claro, venía de turista. Me retuvieron unas horas, que perdí el vuelo que tenía que era de Madrid a Coruña, lo había perdido. Lo había perdido, nada, quedé sin ese vuelo, pero tenía el billete de ida, que yo antes de 3 meses tenía que volver a marchar. Claro, como estaba de turista, tenía que volver a marchar antes de 3 meses. Bueno, gracias a Dios que pude arreglar, bueno, después me hicieron pasar, me hicieron las preguntas, y me dijo, bueno, me dijo el señor, bueno, yo sé que no vienes aquí de turista, pero bueno, no me pareces mala persona, un tipo no sé si me vio la cara de pena, y me dijo, vale, te voy a pasas, me dice. Pero fíjate que dependa de la... Pois mírase moitas persoas da nosa familia tiveron experiencias como mami. Por certo, mami, ti non tiñas ganas de ir ao baño? Creo que deberíamos ir indo para arriba. Vai chegar mamá e papá e nós estamos aquí. Son a maior e nunca me contaron nada disto. Pois son historias ben bonitas. E pensar que temos tíos e primos por América e por Europa. Que valientes, cruzar o Atlántico para buscar novas oportunidades. Ao ir para Europa, sen coñecer o idioma e pasar por auténticas penalidades. Pero con ilusión, con moita ilusión. Debía ser ben cansado de traballar tan duro para sacar adiante as súas familias. Como botarían de menos as súas cousas e as súas familias? E tamén, creo que deberíamos disculparnos con mami.
está fenomenal. Non sei eu, non sei eu. Que rapaces. Que boillos. Xa cho dixen que se podía confiar neles. Todos os de aquí? Sí. Ah, bonjour, mame. Ai, mame. Benvida. Mame, benvida. Gostaría de vos ben con ela, non? Sí. En esta xente, ahora xa pode quedar aquí soa sin problema. Mira que cariño. Ai, Dios mío, que buño é. Sobre todo, é máis. Seguro que se portaron ben? Porque sabedes que? Extrañame moito, porque esta é unha casa de tolos! Sabedes quen é Balbino? Sabedes quen é? Seguro que foi fatal, porque son eu. Eu son Balbino, un rapaz de aldea, ainda por riba pobre. Vamos, un ninguén. Pero bueno, dámoslle con ganas. Home, non. Este é o meu libro, Memorias dun neno de aldea. Conta relatos da miña vida. E hoxe, aproveitando que estamos aquí todos, ben portados, taladiños, vou vos ler unha parte dele. Escoitamos a boguina do modelo. Viña a todo meter un eito de caixóns e cestos de riba. Miña nai, mais a madriña, dabanlle bicos apertas a Miguel. Ah, por certo, non vos dixen quen era Miguel, verdad? Non! Vale, Miguel era meu irmán, que marchou para a América. Bueno, non me enrollo máis e sigo. Ah, sí. Seguían choremicando. Meu pai ergueu a maleta ata onde estaba o revisor. Unha maleta noviña, feita polo carpinteiro de Quintela. Maletas. Maleta, onde vin eu por unha maleta? Bueno, da igual. Dixen que da igual. Despois apertou con así un instante o meu irmán, antes de meterse no coche. Miguel colleume polo pescozo, deu un bico na cara e cun albur bulbino puxo como un lostro. Eu quedei feito un barrón. Eu soube nin dicir nin facer nada. Arrincou o xeiteniño, o modelo, Miguel, a xexeba para nós, mentre sabaneaba un pano na mão. Gustovos? Sí. Caribe, he tenido que emigrar. Estamos mes e pico no barco. Marchei para buscar unha vida mellor. Dejabas, xa había alumbrado por todas as calles. Había alumbrado nas aldeas, nas montañas. Tiago, vir dunha aldea ir a unha cidade chocan un pouco si os coches, de tantos coches, de tanto edificio.
Eles quedan coa huelga. Pero, volve, que hai que comer. E como decía outro que dixo, cando morou a vaca amarela foi cando me acordou máis. Era unha tontería desa, non sabes? Se eran casi 3.000 pesetas, entonces a diferencia era moita. E cousas así a cousa complicarse. Botas moito en faltas, pues, as miñas irmáns, botaba a meu irmão, a miña familia. Chegas a botala moito de menos, tes morriñas. Costache un pouquiño máis cando, sobre todo, pois iso, pois, ves que teus amigos que quedan para facer cousas ou que tes unha festa na casa ou iso, a mellor coincidiche ben e podes vir, se coinciden mal. Sí, non conoces a nadie, o iba da aldea, falaba o jastrapo, por decimos, o gallego, como se di ahora. E ali era, o acento lá é un acento como os canarios. Viviran seus pais, eu non. Tiñamos a casa feita aquí, pero eu fexen moi aquí, na miña terra. O primeiro mes se nos dá o marido ali, lá aquí, non quero saber de nada. Con el idioma. Pero como se me di, outro, non conocía de nada. E despois, en marzo siguiente, chegou meu pai. É o mesmo, me dixeron que era meu pai, eu non os conocí. Non na fábrica, e só había unha comida que me gustaba. Cada dos domingos, ir ao bar, que había ali cerca de onde nós vivíamos, porque chamaban meus pais de Suiza ao bar para poder falar con nós. Algún día ir de... como se fora un paxeriño ir a vista de pájaro, a ver todo o que le volver, pero non, quedarme lá. Que a Galicia te deixáramos que non a encontraba, pero despois xa está. Eu no momento que ganara o primeiro sueldo, o segundo, o terceiro, poder aforrar, billete de volta para mí.